Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero eficaz. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Encantado de estar con vos. Moi ben acompañado sempre. Como estamos? Moi ben, bos días. Con ganas de comezar? Sí. E vos na casa tamén? É moi importante manter unha adecuada postura corporal porque hai moitas doenzas que poderíamos evitar. Sobre todo nos traballos que te tens que agachar ou coller peso ou andar sobre todo con pesos. De feito, eu nas miñas clases de pilates ou de danza moitas veces o primeiro que ensino é a camiñar ben, porque non utilizamos ben os pés a hora de pousalos no chan e iso afétanos directamente a nosa columna. Por lo tanto, é importante que haxa un poquinho de mobilidade articular, fortalecer o core e facer pequenas pausas ao longo do día. Nada de ir encorvados, tristes. Hai que poner así cara firme, ainda que teñas un pouco... Bueno, teñes algún problema, dices, bueno, pois eu estou aquí, que? En resumo, unha boa postura non é estar quieto, é moverse mellor. Imos ao ladiño e outro, suave. Eso é... Bueno, como están eses corpos? Estamos ben. Estamos ben? Non hai ningún problema hoxe. Así me gusta. Arriba, abaixo... Outro día era aí un resfriamento deses, non? Estaba o corpo frío. Sí. Outro día a zona lumbar. Imos aí... Vamos vellos, Sí, para que despois digan que o deporte é bo. Pero bueno, suerte que está aí Estrelliña que pode con todo, verdad? Bueno... Home, ti estás dando exemplo aquí de... Eu fago hasta donde podo. Unha segunda Despois, xuventude. Sento e miro. Cambiamos... De todas formas, protestar é deporte nacional, así Home. que... En estas clases, vamos. O O raro que non se proteste. É que cando non protestades, é cando digo, ui, aquí Algo algo pasa. facendo Sí, algo. algo pasa. Hoxe están traballando, non? Xuntamos aí as manos na cintura. Como os nenos cando están moi caladiños que digo, Sí, que distiu. Ui, algo está a facer. Sí, libro. Sí. Eso pasa a min ahora xa non tanto, pero co neno cando comezaba a camiñar e todo eso, e non escuitaba ruido ningún, cambiamos, dicía, malo. Ibas a mirar, estaba a punto de facer algunha trasnada. Eso é. Pois con 7 non mellora, neno Xa. calado peligro constante. Como é o dito ese, nenos pequenos, problemas pequenos, non? Nenos grandes, problemas grandes ou algo así. Hijos criados, trabajos doblados, decía a miña mãe. Eso é porque veñen, despois veñen as parellas. Bueno, que estou pensando... Estrella, ti tes fillos? No, Cambiamos... quedaron por alo, deberon quedar a gusto. A naturaleza é sabia, dixo, O non sea, digamos... aquí os únicos que non tedes Tan aí nenos. fillos é deste Anxo, non? Bueno, Anxo que se sepa, non? No. espero que non de momento. Pulsos e nocellos... Bueno, daqui a que acabe o programa se che direi, se aparece algún. Tú dis. Hacia adentro... Sí que xa o paran no supermercado e cousas así. Cambiamos de pé... Que nestas clases que non falte humor, Hai que dicir que é humor. Que despois a xente o cree, cambiamos, sí, é mellor aclaralo. Moi ben, terminamos a mobilidade articular. Ora o que imos a facer é, nesta sesión, imos a traballar con gomas elásticas. Así que, id a coller unha, que comezamos. Anxo busca el a broma, xa nos dá, eu penso que nos dá como contido para que teñamos de que falar. Parece ser que a él sí que o paran pola calle, pola rúa. As mozas e as señoras, sobre todo, teño escoitado que son máis señoras que mozas, pero bueno, non nos importa eso. Creo que temos un deportista busca esposa. O karma existe, ven de volta e a veces toca a min tamén ser o vacilado. Moi ben, unha vez que temos a goma elástica, imos a pasar a traballar, vale? Imos a facer 3 exercicios de quecemento e despois pasamos para a parte principal. Entón, collemos a goma elástica, estiramos os brazos e o único que vamos a facer é estirar a goma. Collemos aire, soltamos, xuntamos outras escápulas. Eso é, 30 segundiños facendo este exercicio. Cada vez que abro, xunto escápulas atrás e envigo cara adentro. Abrindo ben o peito. Eso é. Os brazos á altura dos ombreiros. Semiflexionados. 3, 2, 1.
Moi ben, imos a seguir traballando aquí, pero ahora o que imos a facer é acompañar dunha pequena torsión. Entón, agarro o centro da goma e agora o que fago é estendo e acompaño ao lado e ao outro, vale? Unha torsión aí da cintura. Eso é. Moi ben. Como tira a escápula. Eso é, tira, verdad? A escápula, mentira, non sei o que me tira xa, Imos a... Do trapecio. Tírame todo, a Ánimo. escápula. Pero que lle pon nome ás partes do corpo? Xa veñen dadas. Vamos, porque... Últimos segundiños. Unha última a cada lado. Moi ben, relaxamos os ombreiros que xa van entrando en calor, verdad? Xa o notamos, Caramba. na casa tamén. Xa vos escuito aquí de queixarse. Ben, ahora pasamos por detrás. E o único que vamos a facer é un empuxe de peito, vale? Agarro cerca das axilas, inhalo, exhalo, cara adiante, cóbados preto dos costados, soltamos, cara adiante. Cara atrás, xunto escápulas, estendo brazos, cóbados preto das costelas, e soltamos aire. Cada vez que solto aire, envigo cara adentro. Estamos a acabar o quecemento, e rápido imos a pasar a traballar na parte principal. E última. Moi ben. Relaxamos un momento os ombreiros. Pois sí, a verdade é que o quecemento estaba activo aí o corpo. Picaban xa os brazos porque as escápulas, os ombreiros, porque ao ser tan repetitivo o movimento, ao final, como que se notaba. Imos a colocar a goma no chan. Imos a colocar os pés encima, pés separados a anchura dos ombreiros, pero ahora os extremos vamos a intercambiar. Vale? Intercambiamos aí. E o que vamos a facer é levar o cóbado cara arriba, vale? E cambio e levanto outro. Imos a facer de forma intercambiada un alternado, vale? E outro. Entón, semiflexiono un pouquiño as pernas, collo aire e exhalo, levando o cóbado cara arriba e a man cerca da orella. Vale, levamos a man cerquiña da orella e o cóbado cara arriba, como se quixéramos tocar co cóbado o teito. Imos quentando aí a zona do trapecio, dos ombreiros, intercambiando un lado e outro. Como imos? Ben, non? Imos controlando ese movimento. O rotador... Doiche. Sí. Ou se nos doe, paramos, traballamos con un brazo só. Bueno, molesta. Vale, unha pequena molestia, vale, eu que non quero que se manque ninguén na casa. Última con cada brazo. Moi ben, relaxo, vale? Eu xa dixen outro día que teño rotador e unha tendinitis no ombreiro esquerdo, e cos ombreiros cruzados ou así é onde máis os noto. Por lo tanto, facer as dúas subidas, claro, este ia ben, este non quere ir. Imos a repetir este exercicio. Imos a facer 10 con cada brazo, vale? Imos contando en alto, inhalamos, exhalo. Vale, unha, dúas, tres, 4, van 5, eso é, van 6, 7, veñas en vivo cara adentro, 8, 9 e 10. No, hoxe o entreno de hoxe creo que foi faciliño e as gomas, nalgúns casos, hasta parece que axudan un pouco. Que imos a facer é unha serie máis, pero imos xa cos dous, vale? Sin alternar, vale? Traballamos aí con o trapecio, collemos un poquinho de aire e imos xa as dúas a vez, vale? Collo aire, exhalo. Eso é. E volvo. Van dúas. 3. Inflamos aí o peito, ben cara fora, espalda recta. 5, pernas semiflexionadas, xuntamos escápulas atrás. 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos.
Hoxe a clase gustoume. Foi máis suave que outras veces, pero así equilibramos o traballo. Outras veces máis con halteres, máis con máis exercicios de forza e de cardio. Hoxe foi así para equilibrar o asunto. Soltamos que agora cada man colle o seu extremo e agora o que imos a facer é elevar a perna cara ao lateral, de acordo? Entón, imos a facer 10 repeticións, subo, inhalo, exhalo, vale? Sempre ca mesma, imos a facer 10 ca dereita e despois 10 ca esquerda. Collo aire, tensamos ben as gomas, aí intensidade, solto. E volvo ca mesma, envigo cara adentro, 4, 5, ombreiros relaxados, vale? 7, 8, 9 e 10. E agora cambiamos ca outra perna, collo aire e solto. Eso é. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos uns segundiños. Ben, eu voulle collendo cariño a traballar o tren superior, pouco a pouco, pero ben. Imos a facer 2 exercicios de bíceps. No primeiro que imos a facer é o recorrido completo. Entón, tensamos a goma, cóbados preto das costelas, os antebrazos miran cara adiante e inhalo e exhalo, vale? Acerco o puño a ombreiro. E o seguinte, imos intercambiando unha e outra, vale? O seguinte exercicio, xa o explico agora. Vamos a quedar na metade, vamos a comezar na metade e aquí como pequenos rebotes, vale? Non son rebotes, simplemente que o recorrido é máis pequeno, vale? Concentramos aí un poquinho o movimento. Ben, vamos co primeiro exercicio, que é o puño ata o ombreiro. Inhalo, exhalo. E cambio. Eso é. Van 2 a cada lado. Van 4. Eso é. Veña que se va a mitad de fora. 6. 7. 8. 9. E 10. A ver, co seu esforzo e tal, pero ben, non foi das clases máis duras a de hoxe, me pareceu. Xa, metade do recorrido fora, sempre aquí, ángulo de 90 grados, e aquí imos a ir cos dous, de acordo? Collo aire, exhalo. E volvo. Concentrado, vale? Despaciño, volvo despaciño. Van 2. Sin baixar, vale? Eso, 4. 5. 6. Eso é. 7. Sin baixar de todo, estrella. 8. Hasta metade. 9 e 10. Moi ben. Relaxamos e imos a pasar a traballar na esteira, vale? Imos a colocar a goma deste xeito ao longo da esteira no centro, de acordo? Porque aquí imos a colocar a nosa columna vertebral. Colocámonos aí no centro. Este exercicio xa fixemos nalgúna outra ocasión, é o crunch axudado da goma elástica. O que vamos a facer é cas mans atrás, collo a goma tenso, apoio a cabeza, pés apoiados no chan, pernas flexionadas, collemos aire, exhalamos e traballamos o abdomen, vale? Soltamos cara adiante, apoio atrás, eso é. A cabeza que este completamente relaxada, vale? Apoiamos a cabeza na goma e imos cara adiante, traballando o core, cada vez que vão cara adiante. Cantas van? 7. Pois eu vou a dicir 8, o sea que imos a facer... 10. Moi ben, golpeamos un pouquiño. E hai a veces que ocurren cousas, e hoxe pasou unha desas extraordinarias. Edi contou mal as repeticións, sempre conta de menos e hoxe, mira, casualidade, contou de máis. Que estrelliña, vexo É chei... que dame goma no moño. Ai, xa estive moleste no pelo, non? O moño. Moi ben, Non pasa imos a nada. repetir este exercicio, ímolo a facer outra vez.
collemos aire e exhalamos. Cara adiante, moi ben. E vos na casa igual, acompañándonos aquí cada mañán. Anda que non vos vemos, sabemos que estades aí facendo exercicio con nós. Es un cántame. Que na vosa casa non vos din vinche este día, vinche outro, cando vades pola rúa. Que? Sí, sí que ven, sí. Moi ben, relaxamos. A verdade é que sí, pero as mellores historias ten a Sanxo, Sí, Anxo xa é coñecido. Sí, as mellores historias pero non se contan. Non por pulso activo, Anxo xa é coñecido por outras cosas. Ninguna boa. Ui, que fama, que fama. A que gañaches. Ben, imos a pasar o seguinte exercicio, que ven sendo o ponte de glúteo con apertura, vale? O imos a pasar a goma, de novo, por detrás, pero neste ahora no sentido oposto que estaba antes, vale? Imos a pasar por debaixo das escápulas. Aí, entre as axilas, debaixo das axilas. E ben, agora imos a facer ponte de glúteo. Pés separados a anchura das cadeiras. Talóns cerca dos glúteos. Sempre ca pelve arriba, activando glúteo e embigo cara adentro. Abrimos os brazos, imos a traballar a zona do peito. Exhalo. E xuntamos mans arriba. Inhalamos. Exhalo arriba. Manteño ese cu ben apretadiño arriba. Embigo tamén. Eso é. E imos aí traballando. Van 5. Outra vez. Van 6. 7. 8. Manteño. 9. E unha última. 10. Baixamos, levamos xonllos cara a nós, relaxamos aquí uns segundiños. Moi ben, e agora imos a ir xa cas últimas 10 repeticións. Xa o traballo xa temos máis que feito, vamos ca última serie. E acordámonos aí, abrimos ben os brazos, talóns cerca dos glúteos, pelve arriba, glúteos activos, embigo cara adentro, collemos aire, exhalo arriba. Eso é. Eso é. Apretamos ben os glúteos para non dañar a zona lumbar. Van 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Estiramos brazos atrás, estiramos pernas. Moi bo traballo. Que tal a clase, chicos? Gustoume. Gustou, verdad? Pasou rápida. Pasou. A mí tamén pasou moi rápido, eso bo. Moi ben. Levamos ahora unha perna, agarramos aí a perniña dereita, estiramos cara a esquerda, levamos a cara a esquerda, estiro o brazo dereito, estendo a perna de abaixo. Aguantamos aquí un segundiño nesta posición, imos a cambiar ahora. Facemos o mesmo exercicio cara ao outro lado. Eso é, miramos cara a man, a palma da man no chan. Genial, moi ben feito. Ben, relaxamos, despaciño, moi despacio, imos colocando de pé. Imos a acabar de estirar arriba. O que imos a facer? Imos a agarrar as mans atrás e imos a abrir aí o peito. Eso é. Moi ben, imos ahora cara adiante, zona de ombreiros, como sempre. Veña, que estamos a acabar. Outro brazo. Moi ben. E damos por finalizada a clase. Fantástico traballo, Xintiña. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Recorda manter o corpo en movimento, en que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edio, o teu adestrador. E lembra, mantén o pulso activo.
Moi ben. Ai, Veña. hoxe gustoume moito a clase. Sí?